O que temos que decir é que este discurso confirma que estamos ante o presidente do estancamento que nos deixa como legado despois de 17 anos de goberno unha Galiza máis débil. Vimos como o señor Rueda actúa como presidente do estancamento e non ten ningún proxecto ambicioso de país, non ten ningún plan de futuro, sino que simplemente vén aquí a repetir en bucle vellas receitas fracasadas, as mesmas promesas baleiras ou a facer anuncios que na maioría dos casos non se cumpren. Creo que é o mellor retrato dun presidente e dun goberno que non ten nada que ofrecerlle aos galegos e ás galegas. De feito, preocúpame moitísimo ver como despois deste discurso ningún dos problemas que lle quitan o sono aos galegos e ás galegas van a ter solución. Os mozos e mozas que queren unha vivenda e que están pelexando por os seus soños non van a ter ningunha resposta. Vemos tamén como os problemas que lle preocupan a tanta xente da sanidade, porque hai un deterioro moi evidente, tampouco atopan ningunha medida concreta nin ningún compromiso real para poñer fin a 17 anos onde se estivo poñendo contra as cordas a nosa sanidade pública.